Atención, señores, digan todos conmigo una voz. Viva Radio Líder, acompañado de todo su público como natural y residente en Santiago. ¡Viva toda la gente que los acompaña, admira y escucha y rodea! ¡Viva nuestra unión! Ben, estamos en San Xián de Sales, imos facer os carnavales, carnaval típico da Ulla, como sempre, cos seus generales, correos, coros, un dos coros máis grandes que temos aquí, 50 nenos, non coros bonitos, 40 nudos vellos, 20 carrozas, axudadas polos rapaces todos do laterales dos outros aldeas, de Sergude, de Arins, de Engrois, de Marrozos, bueno, xuntámonos todos aquí ao final, con un día maravilloso. Contame un pouco como vai ser o día. Estades aquí, que vai ocurrir a partir de agora? Pois agora salimos, imos pola parroquia adiante, recorremos a parroquia toda, cas nosas paradas, temos paradas postas, onde nos dan orellas, filloas, cantamos por aí. E á tarde outra vez vimos comer despois a mediodía, á tarde imos a dos condes, que temos aquí uns condes, paramos lleno dos condes, e pois outra toda a tarde outra vez, e hasta a noite que veñen uns atranques.